8:08 e hoxe os veciños da rúa Álvaro Cunqueiro de Ribeira piden a nosa axuda. Porque mirade, din que hai ali uns cans, concretamente 2, que están atacando a todos os gatiños da zona, a todos os gatiños que ven por diante. Na madrugada do 13 de xaneiro, escoitaron os veciños un ruído na rúa, asomáronse ás fiestras e viron como estes cans estaban atacando brutalmente a 2 gatos, os gatos de Toñi. Cando chegaron á rúa, xa os cans marcharan e unha desas gatiñas xa estaba falecida. Toñi, a verdade é que ten o corpo completamente desfeito, xa non sabe o que facer, pero non foi a única ocasión que pasou isto, porque na madrugada do luns pasado ocorreu outra vez escoitaron uns ruídos, os veciños miraron e os cans estaban arrastrando brutalmente a unha gatiña polo chan. Toñi levou a gatiña ao veterinario e ali acabou falecendo. Eles xa non saben o que facer esta veciñanza porque que pasa? Que non saben de quen son esos cans, nin de onde veñen esos cans. Por iso o que eles queren é pedir axuda, pedir que alguén poña solucións e denuncian o caso no Ti Denuncias de hoxe. O Alonso estaba aquí no comedor, eu empezo a salir por esta ventana, do cual vexo aquí 2 cans, vexo que fa moito barullo, van encima do coche. 2 cans que estaban cunha das túas gatiñas. Unha das miñas gatas, de feito tiñan agarrada cos dentos. Cando chego xa a gata estaba ali tirada, tronsada máis ben. A partir de aí, pois, collemos a gata, levámola para dentro, intentamos, pois, eso, darlle o primeiro auxilio, pero xa vexo que a gata que non responde. A gata estaba totalmente, pois, eso, mordida e tronsada. E aquí, de feito, seguen as marcas desa forte pelexa. Sí, mira, pisadas e máis como rascaduras, como se fose das patas dos cans. O sea que aquí fixeron Unha masacre. Unha masacre e unha casería. Aquí, vamos, temos sangre nova, vámonos a pejar o gran banquete. E 4 días antes, ás 4 da mañán, aquí hubo un rebumbio, os gatos a gritar, a maullar. E eu despertín e salo por esa ventada, que é onde eu durmo, e cando vexo, había 2 cans aí mirando así. Unha gata, a Lili tiñámola aí tirada, bueno, partida. Aí había un mogollón de sangre, ali abaixo, bueno, collerona, destrozaron a viva. Rosa, a protectora Callejeros do Barbanza chegou un gatiño ferido, non? Sí, levámoslo inmediatamente ao veterinario, pero con tan mala sorte que faleceu esta mañán. En que estado chegou a gatiña? Moi mal. Mordida, ca columna rota. A mí entrou un voluntario anteayer, bueno, viña moi fría, viña con incisións bastante profundas, puxémoslle suero, puxémoslle analgesia e finalmente, pois, o sea, mañá xa non aguantou máis. E dos cans non se sabe nada, se teñen donos, se non sabemos nada. Estes cans, pois, aparecen sempre de noite, nunca de día. Por eso tamén pensamos que estes cans teñen dono. A policía non fai nada? No, eu o primer día eu pensei que hasta me tomaban por tonta. Eu despois, cando me morreu xa esta segunda onte, collín o cadáver e vino ali e puxinho encima do mosquetero e dixolle, mira. No, é que vamos a esperar a que nos pase algo a nós para intentar buscar os donos e saber de onde son estes cans. É que prácticamente estamos esperando eso, a que teñamos unha desgracia. Nós estamos asumindo ese coste, endeudándonos os voluntarios da protectora, poñemos cartos todos os meses para que isto poda sair adiante. Nos na nosa protectora temos 100 gatos, solo en Ribeira, estamos saturadísimas. Non empezou a campaña dos bebés, que aí recóllense pois unha media de 45 gatos ao mes. Canto costa un ingreso dun gato unha semana? 600 euros, 700 euros, necesitamos o respaldo do Concello. É que fagan as cousas como teñen que facelas.